Dende hai máis de 30 anos, cada 28 de xuño se celebra o Día do Orgullo LGTBI, unha reivindicación a que se suman os diferentes concellos de toda a contorna. Un deles foi o consistorio de Cambados que contou coa colaboración da Asociación Gotas. Dende a agrupación leron un manifesto no que fixeron constar a realidade do colectivo. Más que nada, nos manifestos o que intentamos é igualmente o que facemos tamén con estar aquí, non visibilizar, naturalizar unha realidade que está aí e queremos facela real e legal sobre todo. Con este tipo de actos seguimos cunha loita que leva desde fai tempo e que ten que seguir adiante porque a día de hoxe sigue habendo diferentes delitos de odio e é necesario, non? Máis que nada, o orgullo simboliza pois unha loita constante na cal loitamos para que o colectivo LGTBI pois teña os seus dereitos igual que calquera outro tipo de cidadán. Dende o concello agradeceron a participación da asociación e mostraron o seu apoio ao colectivo. Pois a verdade é que si un ano máis pois fixemos a lectura do manifesto, colgamos do balcón do concello a bandeira arcoíris. Creemos que unha actuación que debemos de levar a cabo as entidades públicas, as corporacións locais, para dar naturalidade pois a unha situación que debería de ser natural desde hai moitísimo tempo e que, sin embargo, que estamos a ver que a día de hoxe pois todavía necesitamos actos como de hoxe. A pesar de que aínda queda moito camiño que recorrer, cada ano son máis as institucións e persoas que se suman hasta loita. A verdade é que cada vez son máis os concellos que se unen daqui da comarca, sobre todo a colocar a bandeira, a facer diferentes actos de lectura de manifestos e demais, pero tamén coido que tamén é importante a repercusión que está levando isto nos cidadáns, non? Cada vez son tamén as persoas non só pertencentes ao colectivo, sino que buscamos tamén que todas as persoas pois, apoidan esta causa e independentemente de cales sean as súas condicións sexuais. A alcaldesa anunciou que en outubro volverán a celebrar o simposio LGTBI e agarda que a Asociación Gotas continúe colaborando co concello.